Bo día! Bo día non, pero con isto non contábamos, Quedouche ben bo, verdad? Sí. Oiches, está de maravilla. Non dabades un real porque estuvera así ben, non sei eu. No. E logo vos por aquí. E logo que ides a monte, vexo-vos ben armados. Imos a ver se xuntamos na leña, de paso rozar un pouco no toxo. E mañá vimos co carro por ela, hai que ir xuntando pro inverno. O toxo sempre che fai falta, para estrar o curro máis las cortes. Pero tamén así aproveitamos e quentamos o forno, porque vai para 3 semanas da última fornada. 3 semanas? E 3 aguanta-vos semanas. tanto pan? Non se vos pan duro ou vos embarolece? Aguanta. Esa última cría valor, sácaselle co coitelo e na mesma comes. Hai que ser así aproveitadiños. E cantos bolos cocedes en cada fornada? Depende, non somos poucos na casa, 15 ou 16 bolos. Pero na casa da madriña, que teñen 12 fillos, os máis deles agrandeiros, cocen 21 bolos. Tamén teñen un forno máis grande que o noso, muller. Pero collenche un bolo para o almorzo e vai dunha tacada. E despois pola noite hai que volver a artesa por outro para a merenda. Por máis deles xa son homes. Son xente de comer. E traballan e tal e... Caminantes, vamos hacia ti. Bo día, Clementina, ves alegre. E vestida de domingo, ti para o monte non vas. Bons días. Non vou para o monte. E logo non oístes a campá de San Breixo tocar a difunto. Morreu o señor da casa grande onte á noite. E os caseiros, xa sabedes, somos os primeiros en presentarlle o do á viúva. Deixou ir. Era ruín abondo. Oímos tocar a campá difunto, pero non sabíamos por quen era. Ni sabíamos que estuvera tanto á porta. Si, morreu de morte repentina. Ao caer da tarde chegou de leilón coa besta, meteuna na corte e ali o atopou a muller todo engruñado aos pés dela. Se o falecido fose un caseiro ou un pobre calquera, non che xurdían tanto andalas badaladas. Mellor por el que por nós. Nin con tanto repique. Leva feitas unhas cantas. Medía os ferrados de trigo e de centeo. De 100 ferrados non lle escapaba medio. Por dille ao difunto ese palo pa onde vaya, que lle diga a nosa nai, anuncia de Cristovo, Deus o teña na gloria, que andamos a mercar o lugar. É que xa que o amo morreu, a máis se debir máis a razón, que ele era un gorrón. Coñecer xa o coñecía. Pero como lle vai dar ele ese recado a nosa nai, ó? O recado, haslle poder dar ti, que o velorio e o enterro has ter que ir. Se non lle dá a ele, haslle ter que dar ti. Que eu ao fidalgo ese non me atrevo a dicirlle nada, que é capaz de me levar con el pa onde vaya. Perde cuidado, ó, que xa llo digo eu un canto chegue. Pero, agora que te vexo, vouche pedir un favor. Ti dirás, no que eu poida. Vexo polos apeiros que levades, que ides ou aos toxos ou á leña. E ti és un carpinteiro curioso. Unhas polas que veses por aí ben feitas, precisaba que me fixeses uns cornos ben feitiños. Ti ben sabes. Uns cornos. Alabado. A ti moi ben non creo que che sente. Non son para min, son para o meu rapaz. Ben, para o meu rapaz non, para o seu tío. Pouco máis ten. É que corno chei de facer, Clemente? Ti non gobernas ben. Colles 2 podallas por aí calquera que encontres e xa está. Pero para que quere teu rapaz, ou o tío do rapaz, uns cornos, muller? Habedes ver. Ve o seu tío licenciado de servir a Luo de Melilla. El tocaba o saxofón na banda militar e ia tocar as corridas de touros. Non para de falar con sentimento que o afunda. Vagoa de emoción cada vez que fala delas.
sei que adevogrado que daba alá, e miraba de se facer toureiro, que quería ser toureiro e non había máis que facer. El quería ser toureiro porque vía aquela xente berrando do público, aplausos, a xente erguéndose, levantándose e berrando, bravo! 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 Ole! O sangue pola area. Ben, iso a mí xa non me gusta. O toureiro non había ser malo, afeito a ixada e ao carro. Afeito andar coas vacas está, pero os touros son outra cousa. Ben, o caso é que o rapaz escoita e non perde o tempo, que xa che leva practicado dende hai uns días. É a dicir do tío, dalle bo xeito. Leva trazas de chegar a ser un gran toureiro. Practicando? Pero como vai o conto? Con que practica? Como non sexa cando vai ao boi coas vacas, outro touro non lle ve. Practica. Así se lle chegan polas ventas e ainda así. Practica, muller, practica. Xa conseguiu darlle algúns lances ao burriños da Remedios de Pascual. Con moi bo estilo, Pero claro, o burriño non ten cornamenta e iso resta mérito ao seu bo estilo. Como non acometese ao burro, non creo que moito burro acometese a el. Despois, deu enturrar co carneiro da casa. Era vos cousa de ver. Cando ia ao monte coas vacas, deixaba asir unha amiga diante. As ovellas e o carneiro detrás deles. Poñíase el no medio da corredoira, brazo e man en altos como para parar un coche. E berra, ei! Ei! O carneiro agacha a cabeza, levanta a traseira e acomete cara ao rapaz a todo meter. Cando ve o rapaz que chega xunto a el para dar o golpe, xógalla, aparta a un lado e o carneiro vai enfuciñar unha amiga máis adiante. El medo, ningún. Pódese dicir que o rapaz é valente, pero non o bota polo aire alguna vez. Ai, o carneiro non sempre acomete en van. Algún trompazo xa lle leva dado. Non é animal que coñeza como é debido o regulamento taurino. Pero o rapaz é animoso e ten boas trazas de toureiro. A teima do rapaz vaiche acabar con el eivado de por vida na cama. Se non o manda pro cemiterio, eso é xogar a vida, e coa vida non se xoga. Non. Visto que son animais que non entenden de toureo, agora é o tío o que acomete con 2 garabullos por cornos. O estilo mellorou moito, O caso é que, por recomendación do tío, agora ímolo mandar ao país da toureiría, ao estranxeiro, do lado do Padornelo. El boas artes e trazas tenas, Pero agora queríamos facerlle unha despedida e cunha exhibición para a xente da Redonda. É claro, aquecen uns cornos como é debido á altura das feituras e da arte que el ten de toureiro. Cádralle unha despedida á altura do fenómeno que promete ser. Pois que non sexa unha despedida cos pés por diante. Deus nos valla. Mellor lle facía un chifre ou subiote para chamar polo carneiro ou polo burro, que lle era máis sano e saudable. Pero eu fago os cornos, por min que non quede. Pois agradezoche ben. Voume aló que se me fai tarde. Vémonos no velorio, Clementina, e nós vamos para a casa a compoñernos algo, que temos que ir ao do defunto. Vamos. Xa quedo sin cornos.